día, hoxe contamos cunha nova edición do noticieiro Dinamiza TV. E para informarmos ben, aquí estou eu, María Troitiño, e o meu compañeiro Anthony. Bo día, Anthony. Bos días, María. Este ano contamos con novas sesións que nos informan da contorna do Colexio de Bea. Damos paso á primeira. E como non, comezamos con nosos redactoras e redactoras máis cativos, que vos van contar as trasnadas que lles fixeron no Nadal. Desde o Polo Norte achegáronse ata o colexio uns lanos que fixeron das súas. Vexamos, adiante, contádenos. Hola! No mes de decembro, dous trasnos viñeron ao noso colexio dende o Polo Norte. Viñan neste sobre. Unha carta de benvida. A carta decía que cada trasno se encargaría de vixiar como nos portábamos para logo de noite viaxar esta Laponia e contarllo a Papá Noel. Pero eran trasnos e facían trasnadas e cando chegamos pola mañá entrábamos na clase de súpeto xa fixeron das súas. Eu recordo cando apareceron todos os mandilóns atados polas mangas. Vaya lío. Mira. Pois para min foi o mellor cando se puxeron a comer galletas, tomar café e ler os nosos contos. Esperade, compañeiros, non vos acordades cando non os atopábamos e buscábamos? Estaban no baño, os dous, con ganas de facer. Outro día xogaron con nosos xoguetes e tamén cos nosos puzzles. E co frío que facía viñeron cubertos de nieve e se puxeron a xogar con ela. E se puxeron a facer anxos de nieve no chan. Claro, e xa piquesteiros de vacacións de Nadal despedíronse con outra carta de todos nós. Penso que lles molou conocernos. Somos un encanto. Pasámolo moi ben, tamén estábamos nerviosos como estaría a nosa clase o día seguinte. Bueno, outro día tamén nos fixeron os nosos traballos, deixáronos un dibuixo dun calamar. E despois, Tulia colleulle a cera, pintoulle un pouco de azul e a ver se vai a ter poderes mágicos. Ahora agardamos con ansia o próximo curso. ¡Que viva! Despois destas aventuras no Nadal, imos dar paso aos reporteiros de primeiro e segundo. Eles van a entrevistar a unha actriz galega. Sí, ela é Desiré Pillado, que nos acompaña dende Santiago. Vexamos que nos conta. Adiante, chicos. Bo día a todos e todas, dende esta nova edición do Dinamiza, no Villar para Má. Nós somos Mateo, Sara e Falla, eu, Ana. Este ano temos como gran novidade unha nova sección na que imos ter a sorte de poder entrevistar a grandes nomes do audiovisual galego. Sí, nesta sección de Cine en Galicia, hoxe poderemos falar cara a cara cunhas das voces máis recoñecidas do panorama a nivel autonómico e nacional, xa nos contará. Temos o placer de poder falar hoxe con Desiré Pillado. Benvida ao noso colexio. Moitas grazas. Bos días. Sabemos de antemán que unha grande parte do teu traballo é a dobraxe, pero ademais diso, ti és actriz, non si? Sí. Que series participaches?
Pois si, eu tiven a sorte de traballar en series como Estiva, Lobos e Cordeiros, Serra Moura, e a verdade é que estou moi contenta de poder traballar na tele en Galicia. Paseino moi ben e gustoume moito. Tamén sabemos que tes certo vínculo ca estrada. Por exemplo, podemos falar dunha exitosa e recente estrea no Teatro Principal a finais de abril. Que é iso de Mango de Té e que fas aí? Pois sí, a verdade é que o 26 de abril estreamos no Teatro Principal de Estrada Mangoreté, que é unha obra de teatro musical e unha comedia moi divertida, onde cantamos, bailamos, actuamos, bailamos co público, estamos todo o tempo en contacto co público e a verdade é que foi unha estrea maravillosa, a xente pasouno moi ben e nolas dúas tamén coa miña compañeira Bea García. Temos este show que a verdade é que triunfou na estrada, así que a ver se o podemos mover por outros sitios. Como foi a experiencia co público estradense? Que enerxía che transmitiu? Pois a verdade é que foi unha maravilla, porque a xente pasou no xenial, participou moitísimo, cando nos baixábamos ao público para interactuar con eles, participaban, non se quedaban cortados, nen tiñan vergoña de levantarse e bailar, e despois, claro, denos un aplauso enorme, e non podemos estar máis contentas co público da estrada, foi xenial. Que tal é traballar con Bea, a túa compañera en Mangoreté? En este aspecto, como levas traballar con amigos a nivel profesional? Bueno, Bea é unha das miñas mellores amigas. Coñecina cando estábamos as dúas formándonos na Escola de Teatro de Narón e conectamos, vamos, enseguida, fixémonos moi amigas e a verdade de traballar con ela é moi fácil porque, ademais de ser moi amiga miña, entendémonos moi ben, respetámonos moito, eso é o máis importante, que se traballas tanto con amigos como sen amigos, o máis importante é ser educado, respetar o traballo dos demais. Neste caso, traballar coa miña amiga é un regalo, porque ademais de facer teatro, que é o que nos gusta, estamos xuntas no proxecto, así que é unha maravilla. E Bea é unha grandísima profesional tamén, da actuación e da canción, así que todos son alegrías neste sentido. É moi guai poder traballar con amigos. Volvendo un pouco de dobraxe, poderíanos dicir como é traballar poñendo as voces de outros actores? Gústache? Pois sí, gustame moitísimo, eu paso pipa facendo dobraxe, sobre todo cando facemos debuxos, porque cos debuxos animados sí que podes ser ti máis creativa a hora de dobrar, cando estás dobrando a persoas reais, unha dobradora ou dobrador ten que intentar imitar o máis posible a persoa que está na tele, non? Pero cando faz debuxos senteste máis libre para poder facer o que queiras, así que é moi divertido. É un traballo bastante cansado tamén, é bastante duro, pero para min é moi divertido, é moi reconfortante e paso moi ben. Falando disto, imos facer unha batería rápida de pregunta e resposta a ver que nos dis. Cal é o personaxe máis coñecido que lle puxeches voz? De dobraxe, pois... bueno, está Kendall Jenner, que é unha das Kardashians, que agora hai un programa que vai da vida destas chicas, eu estou dobrando a unha das irmás, creo que é o do máis coñecido, pero despois no mundo máis infantil, creo que Trinket, que é un personaxe que aparece en Nela, a princesa valiente, que sale na televisión española, penso, e fago dunha unicornia rosa que está como unha cabra, é super divertida, é super pija, é super riquiña, ese personaxe eu penso que é dos máis, para min, dos máis coñecidos. É o máis complicado de facer? Pois mira, o máis complicado para min foi cando dobrei a unha actriz que é sordomuda, pero ten un pouco de fala. Sabedes como falan as persoas que son sordas, que falan de forma coclear, falan ca voz comida. Entonces foi a personaxe máis difícil para min de dobrar, porque tiven que buscar referentes de persoas que falan desta forma, intentar imitalo, practicar moito e despois facelo na sala de dobraxe. Foi o máis difícil, pero tamén foi moi divertido. E o que máis te gustou facer?
O que máis me gustou facer, creo que Trinket outra vez, porque foi moi divertido, ademais cantaban na serie, entón teño moitísimo cariño a este personaxe, a esta unicornia rosa. Como pudimos ver en unha entrevista, actuar, bailas, cantas, dobras, seguramente traes máis habilidades que non nos sabíamos. Canto traballo, gustaríanos saber como comenzaches a formarte en todo iso. E se xa desde pequena sabías que ibas a poder facer todas estas cousas a túa profesión. Bueno, eu sempre quixen ser actriz desde que era moi pequeniña. Empecé a formarme con 11 ou 12 anos nun grupo de teatro de Ferrol que se chamaba N+1. A miña primeira mestra de teatro chamábase Fusa Guillén. Traballei fixen os cursos de dobraxe, logo estuve na Escola de Teatro de Narón, pero bueno, xa dende pequeniña eu xogaba a historias. Xogaba que era locutora de radio, xogaba inventábame historias na casa, moitas veces eu sola, sempre quixen ser artista. Entón, cando pude empezar a formarme, para min foi moi especial e moi importante. Despois estuve na Escola de Teatro de Narón, e despois xa me lancei ao mundo, non? A empezar a buscar os traballos, é unha profesión un pouco complexa para empezar, e si que hai que traballar moito, tes que estar en constante formación. Eu como actriz teño que estar indo a cursos de entrenamento actoral, cursos de esgrima, de canto, de impro, de calquera cousa, porque un actor ou unha actriz ten que ter, cantas máis competencias teña, mellor. Cantas máis herramentas teñas, mellor para desenvolverte no teu traballo. Así que estamos as actrices constantemente formándonos. Con tanto traballo, calquera pensa que é un camiño moi difícil. Como lle daría folgos aos rapaces e rapazas que os están a ver que queren entrar no mundo da interpretación? Pois eu o que penso é que se che gusta, é a túa paixón, adiante con todo. E que hai que probar, que por probar non pasa nada. E nada, é esforzarse, como con calquera outra cousa, e facelo con cariño e con paixón. Se che gusta, adiante, eso eu teño claro. E empezar, un grupo de teatro, en formacións, e despois, se queres facer a carreira, aí está, e se non hai outras vías de formación tamén. Así que eu animo a todo o mundo, que é unha carreira moi bonita. É dura, como calquera outra, pero moi bonita. Pois moitísimas gracias, Desire, por vir e atendernos tan ben. Moitísimas grazas a vos. Sí, foi todo un placer terte, escoitarte e terte aquí no Villar para Má de Bea. Ata a próxima. Ata a próxima, moitas grazas. Pois non hai día que non aprendamos algo. Sí, interesante o traballo de Desire Pillado. Gracias, chicos, por esta maravillosa entrevista. Anthony, Que? ti es medorento. Eu, que vou ser? Eu hai cousas cas que non podo. E logo? Aquí veñen os de terceiro e cuarto a contarnos microhistorias de medo. Eu casi que vou marchar. Poren, a mí encántame estes contiños. E se son contados alrededor dunha fogueira? De noite, mellor. Non sei se darei dormida esta noite. Quédate, eu dou chamán, que os medos con amigos lévanse mellor. Morro de medo. Só de pensar que vivo me van soterrar. É como respirar, é como falar. Se soterrado vou estar. Non quero dormir porque a psicópata vai vir, vaime pegar, vaime soprar e no colchón vaime a fundir. Na noite fantasma non quero sentir. Que caparra vai vir a por min, encomendada por Satanás. Pórtate mal e verás. Noite chuviosa, pais e fillo pequeno. O limpiaparabrisas demasiado rápido. Un acantilado e... crash! Desperto nun cemiterio soa, perseguida pola Santa Compaña. Quéreme pasar o facho, teño que protexerme. Collo un pau e penso, xa está, fan un círculo no chan e dentro dese círculo por min non van. Ven Manabel, co seu carabel. Quéreme chuchar a sangre, que non me podo defender. Que compañeira, como vas?
Eu sí que morro de medo. Non te preocupes, que imos rebatar con un bo humor. Claro, que a seguinte sección é o Club da Comedia. Nesta última seccións, os maiores do colexio e veñennos con senllos monólogos de comedia. O de sexto vai sobre a casa das aboas e o de quinto Made in Galiza. Vamos entón co club, a ver se me quita o sustiño do corpo. A Casa das Aboas son un auténtico museo. Contovos por qué? Son unhas auténticas rexoubeiras. O visillo é a súa bandeira e controlan a toda a redonda desde a súa ventá de mirar. Que pode haber máis ventás, pero de mirar só hai unha. Primeiro, atopamos un calendario, da igual o ano. O importante é que a tienda do lugar lle regalara un e hai que lucilo ben na parede. Que agora é máis moderno levar a foto dos netos, bisnetos e tataranetos. Segundo, un altariño para rezar o rosario e facer ben a novena. Cheo de figuriñas, santos, estampas, esquelas. Terceiro, os souvenirs, imáns, tazas, mini monumentos. Esta neveira chea que non se sabe se é branca ou de acero inoxidable. E a cousa non queda aí. Que todo isto pode ir en contra nosa e recibir a camiseta que di "La abuela que te quiere mucho estuvo en Benidorm". Cuarto, unha mesa de comedor, que é todo menos mesa para comer. Porque... sabedes por qué? Porque está chea de fotografías de bodas, graduacións, comunións, dos curmás de América. E claro, con todo isto, quen se atreve a quitar todos estes marcos para poñer a mesa e disporse a cear? Están pegados de pó. Quen? Quen se atreve? Ninguén. Por iso hai uns caballetes fantásticos e uns tabuleiros que se poñen onde se poida. Garaxe, cociña, alfendre... Todo depende do número de comensais que en ocasións poden chegar a ser tipo banquete. E por último, e non menos importante, cabe dicir que na Casa das Aboas ten que haber unha cociña de leña, un reloxo de parede, e plantas e máis plantas. En fin, que se lle vai facer? Eu o que si sei é que este domingo toca ir ao Museo da Boa Florencia a tomar o cocido. Eso sí, na mesa do comedor non. Galicia recende, e que ven a recende. Sí, é moito. A recende incienso. Que nas aldeas se chama purín. E as leiras tan verdes, a paisaxe tan bonita. Ata que topemos un somier facendo de cancela e de bebedoiro unha bañeira. Galicia, que feitiños somos. Non fai falla dar explicacións. Se marchamos dicimos, marcho que teño que marchar. Non pensedes, iso non é ser borde, iso é ser un toxo, pero un toxo achuchable. Somos amables, acabamos todo en iño. Alumiño, chistiño, riquiño, repunandiño. Galicia, aquí falamos cantando. É que temos unha vea artística. O tempo é máis irregular que atopar rotondas en punta. As praias espectaculares, inmensas, con area branca e agua cristalina. Sí, cristalina como o xeo. Así non veñen os de fora a invadilas. Hai que falar da comida. Se temos fame e sede, imos a un furancho. Aquí hai de todo, non só marisco. Typical Galician lacón con grelos, arroz con chícharos, patacas novas, repolo de Betanzos e máis cebolas. Polvo a feira,
nunha táboa de madeira, bocadillo de rixóns, churrasco na barda, as comidas familiares. As sobremesas chegan ata a cea. Será polo licor café? Serán, Ou será pola vergonza do galego? serán, claro, porque ninguén remata o prato. E se non rematas o prato, non te podes levantar da mesa. Que os monólogos. A verdade é que sí, eu sigo co sorriso na boca. E ata aquí o noso programa de hoxe. Desfrutades do día. Despedímonos cunha calorosa aperta dende o Val de Bea. Grazas a todos os colaboradores e colaboradoras. Vémonos no seguinte programa.